Bueno, bons días, benvidas e benvidos a todo o mundo a esta mesa sobre a discriminación por sexo, unha estigmatización máis das persoas en risco de exclusión social. Esta mesa forma parte do Festival Cine Madeiro, que parte da primeira muestra internacional de Cinema pola Paz e a non violencia da Coruña. Eu teño un gran prazer e gran honra de estar aquí con 4 persoas que representan pois 4 asociacións diferentes que van falar un pouco sobre as súas asociacións e o traballo que fan. Brevemente, pois vou facer unha presentación xeral da mesa e logo cada persoa vai falar un pouco. E logo, se hai preguntas, pois podo recibir preguntas ou podo tamén animar un pouco de debate. Pois temos representación da Asociación Estatal Euforia, Familias Trans Aliadas, María José Rodríguez. Temos representación do colectivo Agroqueers da Ulloa, Laura Alzaque. Representación de Alas Coruña, Pablo Zas Varela. E representación de Les Coruña, Jen Costa. Pois vou empezar, bueno, penso que o máis lóxico sería ir máis ou menos en orde alfabético, polo nome da asociación. Entón, a idea que teño é empezar presentando un pouco brevemente a Laura Alzaque, que vai falar un pouco do colectivo Agroqueers da Ulloa. Laura nade en Buenos Aires, Argentina, vive actualmente en Galicia, na comarca da Ulloa, coa súa compañeira, aprendendo do mundo real e da escola da vida. Entón, pois nada, todo teu, Laura. Hola, buenos días. Pues, bueno, aquí estamos en este otoño lluvioso. El Agroqueer, bueno, se inició, digamos, entre chicos, chicas y, bueno, queríamos dar a conocer y visibilizar un poco el mundo rural, sobre todo porque, bueno, muchos llegamos de otros lados, ¿no? Y bueno, y abrir un poco el abanico de posibilidades de existir con diversidad y respeto en este mundo natural que nos toca, intentando aprender de ello. Y bueno, tuvimos la suerte de tener gente ya de aquí que nos abrió un poco el camino a quienes veníamos. Y bueno, que fue, digamos, algo muy pequeñito como para conocernos, intercambiar ideas y sueños. Algo muy amplio, por suerte también, ¿no? Para que llegaran más gente y esto se pudiera expandir. Así que, bueno, aquí estamos intentando hacerlo mejor. Y, bueno, nada máis en principio, sí, guíenme. Vale, moitas gracias, Laura, pola presentación de Agroqueers. A próxima persoa que vai falar un pouco para presentar a súa para representar Alas Coruña é Pablo Zas Varela, que é mestre de Educación Infantil. El conta con formación en diversidade afectivo-sexual, de xénero e familiar, e tamén avalada, entre outras institucións, pola Universidade de Granada. Tamén traballa como técnico do Observatorio Coruñés contra a LGTBI-fobia. Representa a Alas, a Coruña, que é a entidade que coordina o observatorio. E tamén, do mesmo xeito, é tamén representante de Alas no programa para a prevención e sensibilización sobre a violencia LGTB-fóbica no ámbito escolar. Vale, entón, sen nada máis, Pablo, pois tes a palabra.
Bueno, boas tardes e gracias a todos os que nos están vendo. Eu veño a presentar un pouco a labor da nosa asociación. A asociación chamase Alas a Coruña, Asociación pola Liberdade Afectivo-Sexual da Coruña, vale? É unha asociación que nace fai 10 anos na cidade de Coruña, seguindo o legado a unha antiga asociación que se chamaba Milomes. A labor da asociación é certo que foi moi inestable, sobre todo nos primeiros anos, pero agora é unha labor que está consolidada, en especial a partir do ano 2017, cando nace o proxecto principal, por así, o máis importante que ata o momento temos, que é o do Observatorio Coruñés contra a LGTBifobia. Este observatorio ofrece un servicio á poboación tanto para atender a víctimas de delitos de odio e rexistralas, o sea, registrar os delitos de odio, como tamén para persoas do colectivo ou do seu círculo que teñan dúbidas sobre diversos temas. Por exemplo, un exemplo moi que nos acontece con bastante frecuencia, unha nai dunha rapaza trans que quere iniciar a transición, pero que non sabe nin por onde comezar, non? Pois ven ao noso servicio, nos explicámoslle. Cabe destacar, gustaríame destacar que este servizo é un servizo dirixido a toda a cidadanía, independentemente da súa orientación ou identidade, e que é gratuito, vale? Entón, o que nos facemos ao final de cada ano é sacar un informe cos datos e coas atencións que fixemos durante todo o ano e que se colgan logo e son públicas e se fai unha presentación, vale? A páxina do observatorio é corunasenodio.org e ali está o informe. Por poñer un exemplo, o pasado ano, o número de incidentes de odio que se nos denunciou foi un total de 42 incidentes de odio, vale? De diversos temas. Ademais, a nosa asociación, seguindo tamén o legado da antiga Milomes, outorga todos os anos o premio Marcela Elisa, dirixido a persoas que non sendo persoas activistas fan algo polo colectivo LGTBI, vale? Este ano, por exemplo, o premio foi para Lázaro Louzao, que é un director de cine que fixo o primeiro largometraxe de temática LGTBI en galego, vale? Despois tamén facemos o que serían as xornadas dinamizalas. Estas xornadas facémolas 2 veces ao ano e son unhas xornadas nas que durante unha mañá inteira trátanse diversos temas. Por exemplo, na última edición que se puido facer de maneira presencial, porque este ano todos sabemos que non se puido facer moitas cousas presenciais, foron a presentación dun programa de inclusión para persoas en risco de exclusión social, o tratamento da diversidade afectivo-sexual e de xénero no mundo do deporte. Neste caso viu unha futbolista que foi profesional no seu tempo, vale, a falarnos de como está visto o de ser muller neste caso, facer un deporte que normalmente se asocia aos homes, non? Por así decirlo, que é o mundo do fútbol, e como se traslada todo entre mitades o mundo da orientación da persoa, non? A orientación sexual, neste caso mulleres bisexuales ou lesbianas. Despois tamén fai 5 anos, de feito estamos en 10 días, se non mal non me lembro, de aniversario, porque levamos 5 anos como asociación membro da Federación Estatal de Lesbianas, Gays, Trans e Bisexuais, na que traballamos tamén a un nivel estatal, vale? E recentemente, dende febreiro deste ano, tamén formamos parte da IGLIO e de ILGA, que son asociacións a un nivel internacional donde se traballa a diversidade, non? De novo, pero a un nivel internacional. Nada, non sei moito máis que dicir, simplemente que para atoparnos podesnos atopar tanto polas redes sociais, vale, Alas a Coruña, temos páxina web que é alasacoruña.org. Se tedes calquera dúbida, calquera cuestión, podedes remitirnos a nós as vosas cuestións e nós estaremos aí para dar unha resposta ás vosas cuestións. Nada, moitas gracias por convidarnos a esta mesa e quedamos á espera das preguntas que teñades e falar desde máis temas. Bueno, moitas grazas, Pablo. Entón, a terceira persoa que vai falar sobre a súa asociación é María José Rodríguez, que é unha mamá dun neno transexual e socia da Asociación Estatal Euforia Familias Trans Aliadas. Bueno, tes a palabra, María José. Moitas grazas, bos días. Euforia Familias Trans Aliadas é unha asociación
que dentro de poucos días fai un ano, e inda que é de creación moi recente, as persoas que forman parte desta asociación veñen de facer moitos anos de activismo noutras asociacións e noutros campos. Por que decimos que somos familia? Porque somos un referente para aquelas persoas que necesitan superar os estereotipos e aceptar a identidade de seus filles. Por que somos aliadas? Somos aliadas porque as persoas trans son as protagonistas nesta asociación. E somos tamén transfeministas, porque cremos na loita da diversidade dende todos os eixes de opresión. Facemos acompañamentos a familias, e temos unha figura que é a de afillada, que son aquelas persoas que buscan en Euforia o apoio que non teñen o mellor nas súas familias. Estamos a nivel estatal en toda España, temos redes, temos unha página web que é euforia.org.es. Nada máis. Moitas grazas. Vale, moitas grazas, María José. Entón, agora temos a última persoa que vai falar, Jean Costa, que representa Les Coruña, é brasileira do Río de Xaneiro, namorada do mar, tanto que o destino e a vida quixo que tivese a sorte de vivir dos dous lados do inmenso Atlántico. Pois ela habita un corpo migrante afrodescendente que tamén a levou e a leva a cuestionar o sistema dende a perspectiva pedagóxica, estudando magisterio, incorporando nos estudos tamén de postgrau en sexoloxía e xénero a visión afrofeminista e antirracista sobre a educación sexual integral. Gústalle pensar o corpo dende a liberdade e o bo trato, visibilizando a beleza da diversidade sexo-xenérica. Pois, non? Moitas grazas por estar aquí tamén, pois, tes a palabra. Non escoito, non sei se é problema meu ou... Parece que non temos contacto, non está funcionando. Pois posiblemente é un problema técnico. Entón, o que podemos facer é que teño algunhas preguntas, bueno, que me gustaría dar ás primeiras 3 persoas que falaban, e logo o mellor para dar un pouco tempo para que se vaya e se volve a entrar a ver si podemos solucionar o problema técnico, se vos parece. Entón, pois, mira, para entrar un pouco en máis detalles sobre as presentacións, a mí me gustaría, por exemplo, preguntar a Laura, de AgroQueers, se pode falar un pouco máis sobre por que o rural, que especial ten o rural nesta loita polos dereitos, posiblemente, non sei se dificultades ou potenciais, ¿no?, específicas que hai na zona rural. Imagino, lo primero que se me viene es que es como una forma de volverse a sentir, ¿no? Como de llegar a tu propia naturaleza dentro de la naturalidad cultural que hacemos.
al menos en muchas de nos, la forma es como volver a la fuente. Y ayuda mucho esa tranquilidad que nos rodea, además el estar, ¿no? Todo eso que supuestamente la evolución va hacia un camino donde de repente nos desapega mucho de la raíz. Entonces, como volver a recordarnos y desde ahí aprender a convivir con las diversidades, ¿no? En la naturaleza las diversidades conviven, no compiten, ¿no? Entonces es un poco, bueno, como ese paralelismo, ¿no? Bueno, creo que básicamente va por ahí, ¿no? Revalorizar y sentirnos como parte de ella, ¿no? No como algo que tenemos. Entonces, cuidarla para cuidarnos y no en todo caso moldearla a nuestros criterios razonables, ¿no? Sino un poco eso, volver a sentir, ¿no? Y en Agroqueers sé que hai un festival tamén que se organiza, creo que cada ano, é certo? Sí, Que hai, sí, sí, podes falar un pouco do festival? sí, bueno, esto ya empezó hace tiempo, ¿no? Festivales los fines de semana de agosto, y empezó ahora 8 años. Y eso, y al principio éramos 4 gatos locos, como quien dice, y era más que nada eso, conocernos e intercambiar ideas y semenes y esas cosas. Y bueno, y dar a conocer el lugar, un poco el dónde veníamos, el por qué nos juntábamos, y año tras año, pues se empezó a hacer como y empezó a venir gente de muchos lados y bueno, siempre intentamos que fuera acá, ¿no? Como en este corazón de Galicia y desde ahí salir, ¿no? Y bueno, y la verdad que aún así, por más que haya adquirido, es como un clima muy, muy familiar, es muy tranquilo, no es una cuestión de ir como a luchar contra, ¿no? Sino más como armonizarnos un poco, ¿no? Con las energías de todos, ¿no? Manteniendo las diversidades, ¿no? Pero que sea algo que nos nutra y que nos vaya juntando, ¿no? En vez de separarnos conflictivamente, por así decir, ¿no? Y sí, todos los fines de semana de agosto, excepto este año, que claro, como la base es abrazarse y besarse, pues no era el momento este año. Bueno, moitas grazas, Laura. Pois imos volver falar un pouco máis coas 3 persoas que xa se presentaron e que presentaron tamén as súas asociacións un pouco máis adiante. E agora imos volver a Jean Costa. Mira, es que podes corrixirme se non estou pronunciando mal o teu nome, é Jean ou Jean? É Jean, de francés Jean. Pois moi benvida e agora tes a palabra. Sí. Bueno, me escucháis, verdad? Ahora sí. Ahora sí. Perfecto, señal. Esas cousas do directo que temos sempre. Bon, agradecer primeramente esta oportunidade de participar e de representar a Les Coruña e contarvos un pouco en que funciona e que facemos en Les Coruña. Les Coruña é unha asociación sen ánimo de lucro que traballa con mulleres e en pro da igualdade e da visibilidade lésbica. O empoderamento femenino, a defensa dos dereitos das persoas trans e tamén, como falaba un pouco na miña biografía, a visibilidade desa diversidade sexoxenérica. Básicamente, algunhas áreas de actuación son a educación, a través de charlas, conferencias, algúns eventos como exposicións, os cinefórums, e outra cousa tamén que é un espazo moi de cuidado, non? De pues, barbacoas, quedadas, espazos de debate, espazos de cuestionamento interno. Entón, Les Coruña traballa dende estes espazos. Tamén, por exemplo, con outras asociacións ou outros lugares, está aí Laura e me fai moita ilusión verla, porque todos os agroquiz que estiven, pois estaba ela ali.
e agradecer pois, tamén que estés aquí nesta mesa, e Les tamén estivo, por exemplo, estos anos, os últimos anos que foi a creación da asociación presente. Entón, dende esos aspectos, dende esos espazos de actuación social, político, o espazo de visibilidade educacional e cultural, actuamos pois, en prol da visibilidade lésbica e das mulleres que aman a outras mulleres. Claro, moitísimas gracias. Bueno, entón, quero volver a preguntar algo a Pablo tamén, porque escoitando a xente falar, estou, bueno, tamén xúrdeme algunha dúbida moi específica con respecto a cada asociación. Logo, posiblemente, imos, bueno, levantar algunhas preguntas un pouco máis xerais, pero como para Laura teño unha pregunta sobre a ruralidade en particular, porque a súa asociación está especializada na zona rural, pois con respecto a Pablo, que me parece que tamén que Alas é unha organización pois bastante xeral, en sentido de que estades traballando en moitos como contextos. A mí me gustaría saber un pouco máis, porque como ti tes a formación e experiencia como docente, no, de educación infantil, non é? Sí, sí. Podes falar un pouco, bueno, tamén, evidentemente, vou preguntar isto, porque tamén é a miña especialidade, así que temos aquí unha sinerxía. Podes falar un pouco sobre o tipo de traballo que pode facer o que fai Alas tamén nos ámbitos educativos, se hai? Sí, claro. Sí, pois mira, nos ámbitos educativos, o que nós facemos é normalmente, cando se poñen en contacto con nós ofrecemos talleres de formacións que van dirixidos tanto ao alumnado de diferentes etapas educativas, no? Dende infantil, de feito, ata FPs ou incluso temos feito colaboracións coa UDC tamén, co alumnado. Entón, nós dirixida ao alumnado, dirixida tamén ao profesorado, que nos parece quizáis tamén algo moi importante, e dirixido tamén ás AMPAs dos diferentes centros educativos, non? O que moitas veces acontece que hai un docente que está interesado na temática ou detecta algún tipo de problema, chámanos e entón nós acudimos a ese centro a ofrecer unha formación por medio precisamente do proxecto do observatorio, non? Non soamente sirve de plataforma de denuncia, sino tamén de formación e prevención, non? Destos casos. E é un pouco así o que facemos a nivel educativo. Despois, obviamente, facemos actividades abertas ao público. En xeral, por exemplo, a última que tivo así máis xente, obviamente, antes de da pandemia, despois dunha agresión que houve en Carballo, fixemos ali un evento dirixido á cidadanía de Carballo, onde a xente viña, interesábase, no? E comentábamos precisamente os acordos cos que chegamos co Concello de Carballo, neste caso, no? Que era un pouco a formación nos centros educativos nos institutos, neste caso, de Carballo, e as liñas que se iban tomar nese caso, no? Era un pouco tamén informativo, de calma, un pouco así, a parte educativa que levamos. Formacións, prevención, e un pouco así. Porque, claro, o seu e o lóxico sería, por exemplo, que René, por exemplo, ti que eres mestra da universidade, que dentro das universidades existise unha formación específica e máis alá de un parágrafo ou dous nunha asignatura para o profesorado, no? Digo, porque, bueno, igual ti non te acordas, ti fuches profesora miña e claro, eu a miña formación a nivel universitario, facendo a carreira de educación infantil que tuven, remitíase a un par de detalles na túa asignatura e a outro par de detalles na asignatura dunha profesora que se chama Rosa Santorum. De demais non tuven nada de formación deste tema, por iso tamén na miña presentación fixen fincapé en que a miña formación foi noutros ámbitos, porque nos centros educativos neste caso nas universidades non se está dando esa formación que tan necesaria, baixo o meu punto de vista, non? Porque isto acaba desenvolvéndose en que moitos dos cativos cos que tratamos nas aulas, se non lle damos unha perspectiva de diversidade, cando crecen non a van ter e o que vai supoñer para eles, se son persoas do colectivo,
é un choque de mente de dicir que me está pasando, isto non é normal, e así datos, no? Como os do estudo que sacou Cogam no 2015, onde creo que era o 70% dos alumnos que sufriron discriminación por LGTBI-fobia pensaron en algún momento na idea do suicidio. Claro, son datos totalmente brutais. No, e para algo máis local, sin mal non me lembro, o pasado ano, a Deputación de Pontevedra e o Concello fixeron un estudio tamén nos institutos onde os datos tamén eran demoledores neste sentido, non? Por eso creemos que é tan importante. Sí, evidentemente, estou totalmente de acordo contigo. Sí, sí. Eu creo que un problema que temos nas universidades é que estamos formando xente moi xeralista, non? Que o mellor todo o mundo quere que a súa área de especialidade teña máis énfasis, por eso peco tamén un pouco de isto, non? Porque eu teño a materia que teño, que é moi xeralista, que é educación inclusiva e multicultural, por decisión propia, porque non é necesariamente parte desta materia, decidín incluir un día unha unidade que trata de diversidade afectivo-sexual, pero tamén outra profesora con outros intereses podería incluso, non hai, para decirlo, non hai como dentro da arquitectura do currículo de educación infantil nin de primaria, polo menos na Universidade da Coruña, unha parte dunha materia especificamente dedicada a, non? Non é así, depende da interpretación de cada profesora que quere. Claro, dai a necesidade de que sí este incluída, non? Porque non se pode depender de que haxa unha profesora ou un profesor que este concienciado co tema e queira pola súa propia parte facer este tipo de formación, non? Iso é o que habería que traballar neso, claro. Pois xa que estamos falando do tema de educación, ainda que hai máis temas que me gustaría abrir, pero que xa estamos falando de educación, a mí me gustaría que fale un pouco máis María José, porque claro, a súa organización tamén ten moita relación co ámbito escolar, evidentemente. Si, María José, podes falar un pouco sobre as necesidades, experiencias, ¿no? que están a ter os nenos que son, como ben distí, ¿no? Os verdadeiros protagonistas, ¿no? da vosa asociación, sodes aliados e aliadas destas nenas e nenos. Podes falar un pouco sobre as súas experiencias e o que necesitan, por que hai unha necesidade de formar unha asociación de familias, imagino que porque as necesidades non están cobertas totalmente, non? Pois surxen necesidades, en primer lugar, a nivel familiar, porque cando unha criatura pequena de 4 ou 5 anos de repente dice quen é, aí xa se produce un choque enorme, o sea, a primeira parede son as familias. Moitas veces as familias son as que necesitan entender que está sucedendo. E aí hai unha inmensa falta de información, tanto a nivel sanitario, tanto a nivel de educación. As nenas, os nenos, as nenes non teñen referentes en dibuxos animados, non teñen referentes en contos infantís. Cantos contos infantís hai nos que os seus protagonistas sexan transexuais ou sexan, o sea, non teñen ese tipo de referentes. Entonces, nese sentido, por iso hai a necesidade de acompañar as familias para que entendan esta realidade, para acompañar as familias no ámbito educativo, porque a hora destas familias de enfrentarse nos colexios, explicar esta realidade, moitas veces se encontran con que as persoas que están aí nese colexio pois tampouco entenden moi ben de que vai o asunto. Entonces, son moitos frentes abertos e moitas barreiras que hai que ir derribando.
Por eso hai esa necesidade dese acompañamento con esas familias neses primeiros pasos e acompañalos en todos os terrenos, no ámbito sanitario, a hora de ir cambiar a tarxeta sanitaria ou moitas veces as familias, cando lles surxe un problema deste tipo, onde primeiro van, se se trata de crianzas, onde primeiro van é o pediatra. O pediatra o primeiro que fai é, como non sabe moi ben por onde van os tiros, o primeiro que fai é mandar as persoas á saúde mental. Entonces, neste terreo ainda faltan moitos obstáculos por superar para derribar todos estes estereotipos que hai en relación ca identidade sexual. E dentro dos colexios, que tipo de resposta ou que tipo de reacción están a ter, no, estas familias e tamén especialmente as nenas e os nenos cando no ámbito escolar intentan, por exemplo, que o seu nome real está recoñecido, no? O nome que queren reivindicar, ou, bueno, cousas como bestiarios ou cousas como, pois imagino que pode haber como unha morea de aspectos da súa vida cotidiana que é máis complicado, no? Porque están reclamando un recoñecemento que é un pouco difícil. Que tipo de respostas están a recibir dende os centros educativos? Bueno, desde os centros educativos hai infinidade de respostas, hainas desde maravillosas hasta totalmente opostas, o sea, pondo un montón de obstáculos. Si unha persoa de 5 anos que de repente sempre o vimos como un neno, de repente dice que é unha nena, é simplemente como deixar ser quen é, pero moitas veces hai os obstáculos pois de vestimenta nos colexios nos que hai, por exemplo, uniforme. Hai o obstáculo de ir a un baño ou de ir a outro. No caso de cando hai baños separados, que suele se dar pois ao mellor a partir de cuarto de infantil. Antes desa edad son baños comuns, entonces non suele haber problema, pero a partir desa edad, sí. Pois, o uso dos baños, o uso de practicar un deporte, por exemplo, o usar o nombre sentido, o feito de usar o nombre sentido, pois xa implica un problema, porque moitas veces en moitos colexios o que primeiro che piden é que yo cambies no carné de identidade. Entonces, é obstáculo tras obstáculo tras obstáculo. A verdade que é certo que hai centros que son unha maravilla, pero en cambio hai outros que son totalmente opostos. Hai moita variedade neste sentido. É curioso porque hai un protocolo de acción en Galicia, como en moitas outras comunidades, parece que podes falar un pouco disto? Se hai un protocolo, por que hai tanta variedade de acción? Exactamente. Hai un protocolo que ademais é moi claro. Hai que firmar un papel, entregalo na dirección do centro e inmediatamente teñen a obriga de tratar a esa persoa co seu nombre sentido, deixar a esa persoa expresar como se sinte e usar o seu baño correspondente. Eso é certo. Pero moitas veces os protocolos, pois a verdade é que, sí, tes que ir como a quen dice que a escopeta cargada. Isto faise sí ou sí. O sea, non o poñen demasiado fácil moitas veces. Moitas veces tamén, inda que exista un protocolo, encontrámonos con persoas que son transfobas e poñen obstáculos ante calquer cousiña. Entonces, a verdade que, bueno, tense avanzado moito, pero ainda non está fácil de todo. Bueno, moitas grazas, María José. Quero volver un momento porque, bueno, quero intentar tratar algún tema que non sexa especificamente educativo, ainda que, bueno, a miña tentación é seguir por esta línea, pero sí que hai unha mesa tamén sobre educación e non quero solapar demasiado. Pero unha cousa da experiencia de Jean Costa, de Les Coruña, que me chamou a atención e quería preguntarlle que se estenda un pouco máis sobre o tema. Bueno, esta formación de sexoloxía que tes, podes falar un pouco máis de como se relaciona coa túa experiencia de activista, ¿no? Que relación ten co tipo de activismo que fai Les Coruña? Vale. A ver, a sexoloxía é a ciencia que estuda os sexos, que moitas veces nos esquecemos, non? E xa a definición de sexo pode nos dar aquí para todo o día. Se falamos
dende esta parte do sexo como discriminación ou como exclusión social, sabemos que há un embudo moi grande que se chama heteronormatividade, que vai pasando todos os corpos e todas as identidades sexuadas por ali, ou todo o que conforma unha identidade sexuada, ¿no? Como a identidade de xénero, a orientación, do desexo, e dentro da sexoloxía, e na miña tarefa, pois un pouco de axuda ou de acompañamento a les, entendo que a sexoloxía axuda a amplificar un pouco estes horizontes da diversidade sexoxenérica e facela un pouco máis real no noso día a día, ¿no? Dentro dese espazo da heteronormatividade, que vai estandarizando os corpos, estandarizando as formas de vida e estandarizando as sexualidades, a pluralidade delas, entendemos que les traballa dentro un espazo de visibilidade das identidades diversas, ¿no? Dentro un espazo de necesidade de reivindicación dos corpos como son dos desexos, como son, e das persoas como queiran expresarse. Por iso é tan importante, ¿no? O entendo tamén, só facendo unha pincelada aí da parte da educación, porque eu tamén traballo con iso e me pica, son educadora, vou aos institutos, o que máis vexo, os institutos e coles, o que máis vexo unha necesidade é de tempo. Os poucos municipios que teñen programas de educación afectivo-sexual, como o caso de Coruña, por exemplo, temos 6 horas. En toda a súa parte, ou seja, imaginar, de primeiro a cuarto da ESO, ese alumne vai ter 20 horas, 24 horas de educación afectivo-sexual ou educación afectivo-sexual integral dentro dun espazo da perspectiva de xénero de igualdade. Eso dentro dun currículo para a educación para a vida, como é a educación afectivo-sexual integral, é algo nimio. É algo que non se ten en o sexo e a sexualidade visto desde esta postura e deste lenguaxe moi religioso, moral e biopolítico, no? A sexopolítica que fala Beatriz Preciado como embudo tamén do capitalismo e as formas de exclusión do corpo, influye moito que non tengamos tempo, non? Porque chegamos aos institutos, chegamos a lugares onde podemos traballar e en 6 horas estou aínda plantexándome situacións ou abrindo un espazo de reflexión de estruturas sociais moi marcadas sobre o corpo e sobre a persoa. Entón, esta parte da sexoloxía dentro da Coruña ou dentro da miña formación tamén como muller, como educadora afectivo-sexual, entendo que fai esta apertura de miradas e a necesidade da visibilidade, non? A creación tamén de referentes. É potente que unha muller migrante, negra, afrodescendente, chega a un instituto onde a maioría das persoas sexan brancas, non? E encima tentando falar galego, que de vez en cuando me sai ben. Entón, eso tamén creo que é importante, esta visibilidade, esta creación de referentes, non? Se non falamos, se non creamos espazos dende a diversidade en xeral, dentro de unha visión holística da persoa, é importante administrar ben ou saber ben onde poñernos esa categoría de sexo, ¿no? Entón, dentro de todas as estruturas, entendo que a sexoloxía xoga este papel tan importante de apertura das mentes ou das miradas para traballar esos aspectos. Moi interesante. E unha cousa que tamén quería preguntar a todo o mundo, pero que xa é un tema que levantaches, que me gustaría empezar contigo. Este concepto de interseccionalidade que moitas veces manexamos tamén dende o activismo, tamén dende a academia, se podes falar un pouco máis sobre a maneira en que distintas maneiras de, bueno, como ti te describes como unha persoa que habita un corpo afrodescendiente, a mí me gusta esta maneira de describirlo, como cando falas de entrar nun instituto como educadora e o feito de que todo o mundo este como, bueno, ten un corpo branco típico europeo e tal, como afecta todo o proceso de educar ou sensibilizar tamén sobre outro tipo de discriminacións, como pode ser a discriminación por la diversidade afectivo-sexual? A miña vivencia como muller e como muller negra afrodescendente
me fai ter unha visión do mundo distinta, tal vez da visión no espazo onde vivo, non? Habito unha sociedade e vivo nunha sociedade con as tradicións xudeo-cristianas moi marcadas, onde moitas veces a multipluralidade de corpos, de raza, do sistema socioeconómico, da cultura, das formas de acceso aos servicios sanitarios, aos direitos, a un pouco o desenvolvimento do benestar xeral da persoa vital, como espazos de alimentación, educación, infraempleos, por exemplo, a feminización da pobreza que está aí tamén, creo que son todos os aspectos que pode chegar a influir. Dende a miña experiencia e dentro dunha visión afrofeminista, o que entendo é a necesidade da visibilidade e do acompañamento de máis persoas que estén traballando. Desmitificar ou quitar esta idea de que as persoas migrantes ou afrodescendentes non teñen moitos coñecementos, son persoas que non están cualificadas para diversos traballos e non podemos estar simplemente mirando as situacións dende a barreira, dende ese espacio de barreira. Un exemplo básico é que temos a unha diputada negra no Congreso dos Diputados, que é Rita Bosago, e de todas as persoas que están ali, temos a unha. Temos a un alcalde negro en toda España, con toda a población afrodescendente que xa está aquí de primeira, de segunda, de terceira xeración, xa que sabemos, e desta herencia tamén esclavista que parece que se esquece, non, dentro da historia española, da Guinea e de outras colonias. Entón, dentro desta idea da interseccionalidade, a discriminación por sexo interactúa diversos factores, como a raza, obviamente, como a religión, como a falta de visibilidade de mulleres lésbicas, negras e afrodescendentes. Vemos moitísimos referentes, por exemplo, sempre falo, ela vai me matar un día, de Carla Antonelli, pero non vemos referentes de mulleres trans ou de homes trans negros ou de outros espazos, cousa que é moi importante. Non é o mesmo esa tradición nacer en este corpo, en este espazo, onde non há esta evidencia, o sea, non há este referente, non há este ver que outras persoas con as miñas características físicas ou, os rasgos máis étnicos tamén estén en lugares de poder e tamén teñan posicións de modificación, de activismo e de transformación social. Me parece importante reivindicar unha cousa. A raíz de estudar o que é o termo interseccionalidade, sería importante falar de onde ven este termo. Porque eu, por exemplo, cando estudei o termo de interseccionalidade, me dixeron, mira, o término significa iso, non? A confluencia de diversas violencias que actúan como un vector da identidade, discriminación e violencia da persoa. Pero ninguén me contou de onde viña. Que viña dun corpo dunha muller afrodescendente, que viña dun corpo que estaba pasando por esas violencias, que a vivía no día a día. Entón, isto me parece interesante de entender e de explicar que necesidade hai de saber de onde ven esas terminologías, por que a utilizamos, de que realidade estamos falando, non? Se falamos de orgullo, falamos de marcha. Falamos deste colectivo anterior que foi Stars, que moitas veces non sabemos, que a historia non conta. Entón, é importante de onde ven isto, porque ven de bases corporais, bases de identidade sexuada profunda de persoas que pasaron por discriminación. Entón, a interseccionalidade é unha terminoloxía necesaria, pero tamén dende un estudo dende a raíz, de onde ven, porque ven dende o espazo de violencias das persoas, e iso é importante dicilo. E a creación de referentes. Moitas grazas. A mí me gustaría tamén poder falar un pouco con Laura
No, porque eu creo que, de certo modo, se estamos falando de interseccións de distintas diversidades, tanto a racialización como a diversidade sexual, diversidade económica, etcétera, etcétera, creo que temos como sociedade a idea de que os espazos rurais son menos diversos, ¿no? Que esta diversidade pues xa non existe. Si estamos falando un pouco da importancia de visibilización, pues a mí me gustaría que Laura tamén fale un pouco sobre estas realidades que son un pouco invisibilizadas, especialmente nas zonas rurais. Que situación podes describir e que tipo de traballo fai Agroqueers para responder? Por ejemplo, o al menos, claro, siempre es dentro de mi experiencia personal, ¿no? O en todo caso compartido con mis compañeras. Por ejemplo, el papel de la mujer en el rural, claro, también está como encajando en ese papel muy, muy masculino, ¿no? Muy de trabajo de campo, muy fuerte, muy activo, muy... Y esta forma suave, por así de estar en contacto con la naturaleza muchas veces también se pierde, ¿no? Y creo que son como las dos herramientas muy, muy importantes de tratar de mantenerlas en equilibrio, ¿no? No está muy bien visto, claro, en algunas miradas no está muy bien visto, ¿no? Inclusive una mujer viviendo sola, muchísimo menos una mujer con otra mujer viviendo y pudiendo, ¿no? Llevar adelante una vida alegre. A veces tampoco está muy bien visto el estar disfrutando de ello, ¿no? Pero bueno, qué sé yo, como a mí se me filtra mucho todo esto, porque claro, por suerte he caído como en un círculo muy, claro, de gente muy diferente, ¿no? Que ha sabido como llevar el carro de lo que puedo superar, ¿no? Y han seguido adelante. Entonces, claro, también fui como muy amparada, ¿no? Con eso. Pero bueno, sí, hay que superar obstáculos. Primero, hay que saberse bien, como decía Jan, ¿no? De dónde se viene, ¿no? E intentar purgar y curar un poco personalmente a las generaciones que venimos arrastrando desde atrás, ¿no? Como para que sea nuestro propio paso, digamos, como un nuevo referente, por así decir, ¿no? Quizás no seguir realimentando, digamos, todas las angustias existenciales que se han tenido, sino a través desde un brote nuevo, digamos, decir, hay otra posibilidad de... y sin... quizás sin que sea tan duro, ¿no? Como ¿no? Como más que nos podemos ayudar. Claro, es que acá también lo que nosotros vivimos es como un espíritu muy comunitario, ¿no? Es como más difícil, ¿no? Esto. Pero bueno, acá es un poco, por eso yo decía como la escuela de la vida, ¿no? Porque es un poco más allá de dónde salimos y de las instrucciones que hemos tenido y de repente la vida te mete en una situación en la que ¿qué es necesario de mí, de lo que yo tengo, de mis talentos para que ayudarnos entre todas, ¿no? Y bueno, qué sé yo, no sé, yo confío en que, no sé, es como otra manera de educarnos entre todas en tanto a las necesidades ahora, actuales, del mínimo contexto del micromundo que nos toca vivir, ¿no? Y por eso, sí, sea como bienvenido, digamos, las experiencias que vienen de fuera, de otras realidades, que están cercanas, pero a veces muy lejanas, ¿no?
Y bueno, no sé, Bueno, guiando. gustaríame entrar un pouco máis nun dos temas que acabas de levantar, que é o tema de, bueno, feminismo, ¿no? Esta idea de que unha muller vivindo soa pode estar mal vista, peor se son dúas mulleres, ¿no? Entón, ao longo un pouco das intervencións había varias mencións, ¿no? de feminismo en distintas modalidades. Por exemplo, Jean fala de afrofeminismo, María José falaba de transfeminismo. Entón, a mí me gustaría que, por exemplo, podemos empezar con María José, si pode falar un pouco sobre que papel ten o transfeminismo, ¿no? A perspectiva transfeminista na loita, ¿no? de Euforia. A ver, a principal causa de exclusión social das persoas trans é a ausencia dunha lei que regule a identidade sexual. Se partimos desa base, o sea, as mulleres transexuais son mulleres, porque os discursos de odio que veñen de parte das persoas que teñen o poder fan que ese odio se multiplique e que aumente a estigmatización destas persoas. Por iso somos transfeministas, porque as mulleres transexuais son mulleres, en contra do que moitos sectores da sociedade queren dicir. Porque a discriminación por sexo das persoas trans dase en todos os ámbitos, en todas as edades, ademais. E esta discriminación reprime a todo o mundo por igual. Vamos a ver, se según as leis nacemos libres e iguais en dignidade e en dereitos, porque as persoas trans viven continuamente situacións de excepcionalidade, situacións que se dan en todos os ámbitos das súas vidas, desde o mismo momento de facer o seu carné, o momento de ir ao médico, o momento de alquilar un piso, de acceder á educación. Esta exclusión destas persoas transexuais ainda se agrava máis se é unha persoa migrante, se é racializada ou se ten unha diversidade funcional ou intelectual, incluso que xa están, borradas completamente. Neste sentido, ainda que hai moitos frentes abertos, conseguíronse bastantes avances, como a lei de cambio de sexo, o matrimonio igualitario, hai unha normativa laboral sobre discriminación, hai protocolos sanitarios, hai protocolos educativos, hai dúas sentencias do 2019 do Tribunal Constitucional e do Tribunal Supremo, ainda que hai moitos avances neste terreno, hai tamén moitos frentes abertos, porque estas leyes, por exemplo, a lei estatal está parada, despois hai unha batalla ideolóxica tamén contra as persoas que dicen defender as ideoloxías de xénero, as TER, digamos. Que estrategias podemos ter? As estrategias que hai son opcións legislativas. Necesitamos unha lei que regule a non discriminación, porque esta discriminación cada vez é máis grande e cada vez é maior. Esta discriminación vese no mundo laboral. Casi un 50% das mulleres trans están en paro ou están en situación de desemprego. Están en paro ou en situación de desemprego. Este 50% é de mulleres de todas as edades, pero si reducimos esta edade, ao mellor, a persoas de 50 anos, este porcentaxe elevase moitísimo máis. Tamén hai unha necesidade de, ahora que estamos cun ciclo de cine, as persoas que se dedican á interpretación, por exemplo, os papeles de mulleres transexuais no cine ou no teatro, deberían facer persoas transexuais. E, aparte desto, moitas veces os papéis que lle dan a estas persoas, o único que fan é reforzar estereotipos. Que papéis lle dan a mulleres transexuais nas películas? Papéis de prostitutas, en fin, que están reforzando uns estereotipos e isto non nos favorece. Entonces, hai moitísimos frentes abertos neste sentido.
en todos os ámbitos. Non sei se respondín a pregunta. Sí, perfectamente, por mí moi interesante, e que tampouco quero que a xente se quede callada ata que diga eu que poden falar. Entón, se alguén máis lle gustaría facer algún comentario sobre o tema, porque sí que me parece moi importante, non a relación entre o feminismo, os distintos tipos de feminismos, coa loita da súa asociación en particular, quen queira, non? Sí, no, eu solamente engadir unha cousa e seguindo o fío do que dicía ahora María José, no? Isto é unha discriminación en específica ao do transfeminismo, no? Que se está facendo desde ámbitos moi diversos. Por exemplo, onte, bueno, saliu a noticia que creo que era en Bélgica, por primeira vez había unha ministra que era unha persoa trans, bueno, unha muller trans neste caso. Pois, cal é a maior forma de patologizar, perdón por a palabra que complexa, pois un periódico ben coñecido a nivel estatal falou na súa nova todo referíndose a él como masculino, como un home. Non son cousas que si bueno, que axudan ben pouco, a verdad. E despois relacionando tamén co que falaban antes Laura e Jan, perdón, Jan, verdad? Sí. Claro, elas teñen, bueno, creo que teñen a sorte de que controlan o idioma, non? No que están, neste caso, de aquí. Pero claro, hai moitas persoas e digo isto porque durante a pandemia tiñamos un montón de problemas no observatorio porque, claro, sabemos que moitos das formacións e dos cursos que se están a facer cambiáronse de modalidade presencial a online, non? E despois había paralelamente unhas normativas que as medidas de hoy se pode salir a pasear e mañana ya puedes ir a tomarte algo, que se iban cambiando moi repetidamente. Detectamos un problema enorme coas persoas migrantes que atendemos, non? Que non entenden ben o idioma e que se les formaba un caos brutal na cabeza porque non podían facer as formacións e tiñamos que estar nós por teléfono, porque tampouco podíamos estar con eles, intentando traducirlle o que lles estaban preguntando e despois de cada nova que salía dunha normativa, a vez tamén traducindo de, pois, hoxe podes facer isto, agora tens que facer o outro, non? E xa non é solo o lingüístico, sino tamén o que comentaban antes, o de ser muller, o de ser trans, o acceso a vivenda, o acceso a sanidade, no caso das persoas trans, e perdoa que volva outra vez co que dixo María José, no caso un caso específico, muller trans, racializada, migrante en risco de exclusión social, que non entende o idioma, como ela pode acceder á sanidade, entendes? Simplemente polo feito de hormonación. Claro, nos témonos atopado casos de persoas de que me están dicindo, claro, eu solicitei o acceso á sanidade, fai un ano, ainda non teño a tarjeta, e claro, eu necesito a hormonación. Sinceramente, estou tomando o que me dan as miñas amigas. Eu non sei nin o que me estou tomando. Claro, son situacións que o que falaban antes de interseccionalidade, intercálanse tantas cousas que ao final créase un batiburrillo e a persoa queda nunha situación de total vulnerabilidade. Sí, é interesante como tamén o que estaba comentando Jean antes, que parece que aparte de como limitacións estructurais de acceso, tamén temos limitacións mentais, ¿no? Que pensamos, miramos a unha persoa polo seu aspecto, por a cor da pel ou a características físicas e aplicamos unha limitación, pois esta persoa non vai ser profe, esta persoa non vai ser, non sei, empresaria ou empresario. E iso tamén me parece que hai, aparte das limitacións físicas e que temos que tamén traballar, bueno, mellor porque son educadora, pero bueno, que hai que traballar tamén as limitacións mentais. A ver, había varios comentarios con respecto ao cine, ¿no? Que, pois, a ver, María José acaba de comentar algo sobre, bueno, ás veces a industria do cine non está axudando moito por, pois, como transmitir ideas estereotipadas ou incluso por
facer papéis, bueno, actores que non son persoas trans facendo o papel de unha persoa trans, tamén é unha complicación. E Pablo, tamén, en algún momento estabas falando dun premio, ¿no? De un cineasta por producir unha película, ¿no? A primeira película con... Ao mellor podamos, como estamos aquí como parte dun festival de cine, ao mellor podemos falar un pouco máis sobre o papel do cine independente, ou como queramos chamarlo, ¿no? A cinema que pode ter un pouco máis de conciencia social, si hai algún movimento, algún esforzo que se está facendo que se pode recoñecer. Que pensades vos? Bueno, pues, si non fala nada, animo meu. Nada, é moi breve. Solamente dicir que sí é certo que se están facendo por parte de algúns premios, xa non só de cine independiente, no, sino de certo recoñecemento. Creo que son, corregídeme ahora, vale, os Óscars, creo que a partir do seguinte ano, para outorgarlle un premio, estáse plantexando a opción de que nas súas películas teñan que aparecer un tanto por cento de persoaxes secundarios que representen diversidades, neste caso parellas homosexual ou bisexuais. Non sei se era os Óscars ou era outro, pero bueno, creo que sí que se está facendo. E despois é o que falaba tamén María José, os roles que se lle dan aos personaxes diversas nas películas, non? Pois, o que dixo ela, persoas trans adoitan ser prostitutas, as persoas bisexuais adoitan ser unhas viciosas e sempre salen facendo tríos, os homes gays están en cada escena con un diferente, as mulleres, bueno, é que é un caos todo eso, non? A repetición dos estereotipos que hai marcados. Creo que O que os comentas dos Óscars non me sonaba de nada, pero é moi interesante. Perdón, alguén está falando, pero bueno, eso era o comentario para responder a Pablo, que a mí non me sona, pero sí que é interesante o que comenta. Entendo que os más medias son outros vectores do poder, no? Deste sistema que non é equitativo, é moi heteronormativo e heterosexista e, obviamente, moi patriarcal. Entón, dende esta esfera, dende esta mirada tan patriarcal, os más medias tamén influye para que esta visión das persoas ou esa discriminación por sexo sea cada vez máis normalizada, ¿no? E cada vez máis naturalizada, en este caso. Creo que tamén há alternativas máis, vamos a decir, desde un pouco a escoita ou dende un pouco a alternativas como, por exemplo, este verán se fixo na Luís Seoane un ciclo de cine, que tamén creo que participou Alas, estivo aí Alas, está creándose a rede educativa LSTB na Galiza, que xa son máis de 200 persoas, 200 docentes, 200 persoas que están ali traballando. Entón, creo que dende eses pasos de formación, disidencia, e educación, se pode comezar a fomentar ou se está fomentando de realidades, ¿no? Por exemplo, o ciclo de cine na Luís Seoane, pese a que éramos moi pouquiñas, estivo cheo todos os días, con títulos moi interesantes. E creo que cada vez son máis necesarias. Non solamente para dar visibilidade ao orgullo, pero sí para naturalizar esta, como decía Pablo al inicio, ¿no? Como esta naturalidade da diversidade, porque é real como a vida. Ou espaços como Agroqueer, que cada ano viñan cada vez máis persoas, este ano é unha pena que non tivemos, pero viñan máis persoas, persoas dende Madrid, dende outros lugares do Reino de España. Entón, creo que esos espaços de disidencia tamén están formando ou están creando outras conciencias, porque no Agroqueer, por exemplo, estaba o día principal, por sempre que me recordo, estaba cheo de nenos e de nenas. Entón, espazos de confluencia e de acción activista. Sí, Laura, ¿querías comentar algo? Claro, a mí hay muchas cosas que se me escapan, ¿no? De lo que están diciendo, ¿no? Porque, claro,
lo que nos toca vivir acá, el concepto que nosotros más nos engloba, digamos, es la naturalidad, pero más allá de también incluida la naturaleza, ¿no? Pero la naturalidad de ser quien uno siente ser, inclusive más allá de conceptos de trans, de feminismo, de hombre, mujer, o sea, un ser, ¿no? Y más allá de cuerpo inclusive, o sea, un ser que se expresa con naturalidad. Y intentar, o sea, que ese sea el puente que nos comunique, ¿no? O sea, sacando concepto inclusive de dónde eres, o sea, de dónde vienes o dónde naciste, o sea, como una forma de ser aquí, ahora, en este momento que nos toca, con algo que, eso, como quebrando un montón de conceptos. Y claro, hay realidades que a mí en particular se me escapan mucho, ¿no? de lo que están diciendo, pero sí es cierto que a través de ese respeto, de ese momento en particular, de ese amor por lo que quieres dejar salir al mundo y lo que yo te doy en ese momento, tal vez es eso la magia que pasa en el festival, ¿no? Porque se es, simplemente, ¿no? Si fuéramos capaces, quizás, que también es necesario, ¿no? Dentro de lo institucional y, o sea, de ver todos lo que falta todavía por desarrollar en instituciones, en educación, en todo, ¿no? Pero también hay que hacer cosas nuevas, me parece. O sea, no esperar que solamente o pongan bajo ley un derecho de poder ser quien uno quiere ser, sino manifestarse y serlo también, ¿no? Como si nosotras mismas fuéramos una institución, ¿no? Y ahí sí, claro, nos vamos a encontrar montones de bloqueos, ¿no? Pero si no experimentamos, o sea, si no somos nosotras las que, ¿no? Las que vivimos, o sea, vivimos hoy, y si no somos nosotras mismas las que cada día, tal vez ese es el referente, ¿no? Que podemos dar, niño, niña, ser, que tengamos, que compartamos, que, bueno, no sé, era un aporte que se me venía por naturalidad. Sí, María José. A ver, a min isto que dice Laura pareceme moi interesante. É algo similar, vou por un exemplo, cando unha persoa de 4 anos se mostra como é dicir, cando unha persoa de 4 anos que sempre viron a esa persoa como unha nena e de repente dice como un neno, o principal paso que hai que dar, o sea, cando a súa familia acepta esa identidade recién revelada, eso é un acto de amor. Ese amor de ver a esa persoa, non como neno ou como nena, simplemente como persoa, como un ser, como un ente, ese amor é o que facilita esa transición. Ese amor habría que trasladalo á sociedade. É dicir, se todos nos víramos como persoas, non habría ese tipo de barreiras, xa non só no que se refire á identidade sexual, pois o que se refire a todo en general. O que pasa é que cando hai unha necesidade de intervención, cando ese amor non é posible, cando esa generosidade non é posible, cando hai unha necesidade de intervención, cando a discriminación é social, porque a discriminación social é un factor de control, e ese control fai moito daño. Entonces, cando hai esa necesidade de intervir, é cando hai a necesidade de crear unhas normas e de crear unhas leyes. O ideal sería que non fixera falta. É dicir, cando ese amor por esa persoa, sexa como sea, queira quen queira, e veña de donde veña, fora general e fora a nivel social, non farían falta ao mellor outras loitas, que sí que fan falta, pero esas loitas fan falta porque surge esa necesidade. Non sei, pero bueno, que me parece moi interesante o que dixo Laura. Si tamén estou pensando, o mellor porque teño mentalidade de educadora, que todo me parece educación, pero estamos falando un pouco de educación
nas súas varias manifestacións, porque incluso podemos decir que o cine é unha maneira de educación, polo ben ou polo mal, como si estamos todo o mundo vendo películas, vendo incluso series, pois aprendemos cousas, ou mellor estamos aprendendo o que preferíamos que non aprenda, pero é unha aprendizaxe. A vivenza nun festival no rural tamén estamos aprendendo, neste caso esperamos que en Agroqueer estamos aprendendo algo positivo. Sí que é certo o que comenta Jean, que Agroqueer, o festival destácase moito por a participación de xente de todas as xeracións. Eso sí que me parece especialmente interesante, non? Sí, Laura. Que sí, que claro, es un factor súper importante, ¿no? Porque, claro, está como ahí un ámbito familiar de muchas generaciones, ¿no? Están eso, los abuelos, los hijos de los hijos, y ahí estamos todos por igual, ¿no? Y está, o sea, de hecho hemos vivido, ¿no? El padres que, por ejemplo, a sus hijas no lo pasaron muy bien cuando salieron del armario, ¿no? Y al año siguiente, o sea, no solamente se había aceptado, digamos, la relación de las chicas, sino que inclusive vinieron al festival e inclusive al año siguiente ya esas chicas vinieron con sus hijos propios, ¿no? Y de repente estaban las 3 generaciones ahí, ¿no? Un momento crucial de algo que no se podía aceptar, de repente fue esa pequeña superación y O sea, claro, es que para mí eso es amor, ¿no? Esa superación, ¿no? Que decías, María José, es cierto, hay realidades en las que eso no está y, claro, hay que tomar medidas, ¿no? Ojalá pudiera ser todo tan así, ¿no? Y sí, por suerte, eso es algo súper importante que todavía acá se puede palpar, ¿no? En estas pequeñas reuniones cotidianas, ¿no? Tanto en el almacén como en el pueblo, como en el bar, como, ¿no? Que están las generaciones todavía ahí compartiendo, ¿no? No están separadas cada uno en el mundito que le corresponde, ¿no? Los nenes con los nenes, las nenas con las nenas, la gente mayor. Claro, se vive naturalmente, digamos, en esa diversidad, los conocimientos que todos tenemos, digamos, ¿no? Para compartir, eso es cierto, sí. Ademais, creo que temos a tendencia, non, pero cousas que teño escoitado varias veces, non, esta idea de que, bueno, este coñecemento sobre a diversidade efectivo sexual, bueno, para nenos pequenos non é para máis adiante. Primeiro teñen que aprender sobre a sexualidade hetero e logo, se queremos, podemos engadir, pero eu creo que o que está manifestando Laura é xusto o contrario, estou totalmente de acordo, non? Que se iso é a natureza, a naturalidade, o mellor sería recoñecelo canto antes posible, porque o mellor si a primeira vez que te atopas coñecendo, sabendo que unha persoa lesbiana, tes 30 non sei cantos anos, o mellor choca máis, si cando tes 3 daste conta de que a túa amiga ten 2 mamás e punto, non? Que é así de fácil. Eu creo que todo é máis fácil cos nenos que realmente pensamos. Pero, bueno, tamén estou pensando co meu filtro de profesora de educación infantil. Sí, María José. Eu quería decir que, efectivamente, no nivel educativo é moi importante o nivel educativo, pero claro, a educación é todo. A cultura, as obras de teatro, os contos, os dibuixos animados na televisión, incluso as noticias tamén é cultura. E a veces a prensa, internet, tratan estas noticias pois de forma moi patriarcal e moi machista. Ademais, vivimos nunha sociedade adultocentrista, na que creemos que as persoas, que os nenos, que as nenas, que os nenes,
non saben de que falan, que como teñen pouca idade, que o que dicen non ten valor. Entonces, isto tamén é unha traba. Claro, eu estou falando do que coñezo, das situacións e dos problemas que coñezo. Cando unha persoa transexual de 5 anos dice que unha persoa transexual, o primeiro que se fai é, pois son cousas de peques, e costa máis creer a esa persoa. Que problema hai? Que cando non se lle fai caso e son maiores, despois, pois, claro, é que son adolescentes, é unha edad moi difícil, se son persoas adultas, pois, por que non o dixo antes? A verdade é que é unha situación moi complicada. A parte de todo isto, antes do colonialismo, había moitas sociedades que recoñecían un tercer xénero, infinidade delas. Esas sociedades foronse aniquilando, o colonialismo foinas aniquilando, foinas borrando completamente. Fai uns meses, saliu unha noticia na prensa de que, uns arqueólogos habían encontrado, non sei se por a zona de Praga, era como unha tumba. Entonces, naquelas épocas, os homes enterrábanos estirados e con unha serie de pertenencias, digamos, e as mulleres enterrábanas en posición fetal. Resulta que apareceron uns osos dun esqueleto en posición fetal, e cando os foron a analizar, os seus osos decían que eran dun home. Sin embargo, a súa posición decía que era dunha muller. Probablemente xa fora unha persoa que inicialmente naceu, pensaron que era un home, e cando se expresouse como muller. É dicir, isto é máis antigo que os números e que as letras. O que pasa é que esas sociedades fómolas borrando, fómolas eliminando. Bueno, se non me equivoco, John, estes conceptos da diversidade humana tamén son moi importantes do pensamento sexolóxico, non? Esta idea de recoñecer todas as posibilidades da diversidade humana, que ás veces temos a tendencia de crear categorías que recorta ou limita, non? Sí, ao longo da historia e ao longo da realidade que vivimos. Aí temos as muxes en México, non? A diversidade de ser e de sentir e de pensar. Claro, é moi bonito ser cando a estrutura te permite ser. Porque, por exemplo, se eu son un adolescente trans e necesito bloqueadores hormonais, há moitas barreiras para que me podan ser administradas. Ou non, son unha persoa trans que quero modificar o meu nome no DNI, pero son unha persoa que estou en situación administrativa irregular. Ou quero modificar tamén, por exemplo, o meu xénero, neste caso, modificación do meu nome, non? Eu quero pedir a nacionalidade con o meu nome real, con o meu nome sentido, e non podo. Fora, a parte, por exemplo, de estruturas pechadas en países de orixen que non se permiten sacar documentación, e máis agora nos tempos do COVID, non? Entón, eu podo ser cando tamén vivo nunha estrutura, nun espazo seguro que me permite ser, que me permite poder estar en consciencia comigo, non? Pero cando há tantas trabas, tantos procedimentos patologizantes, ou a falta de acceso a recursos, ou a falta de identificación ou de coñecemento dos dereitos, tamén é un pouco complicado ser en ese sentido, non? Entón, dentro deste espacio é importante o que falamos ao longo desta xornada, non? A educación é un espazo de convivencia seguros e que se poda manifestar como realmente quera ser e como quera vivir. Me parece importante. Sí, tamén estou lembrando dun comentario de Pablo de hai un pouco de tempo, non? Sobre a experiencia no observatorio
Pero sí, claro, é que non é todo o mundo teña os mesmos recursos, as mesmas estructuras necesarias, incluso recursos lingüísticos, pero tamén económicos e estructurais para acceder ou como, a ver, ser recoñecida, ¿no? Porque a burocracia, as institucións, pois tamén hai que ter as capacidades, quero decir, cos recursos necesarios para poder efectuar os cambios, ¿no? E iso non é necesariamente distribuída dunha maneira igualitaria na sociedade. Pois, Carlos de la Cruz, que é un sexólogo coñecido nacional, el fala de 3 tipos de educación afectivo-sexual, ¿no? A mala, que é a que non se fai, aquí temos preguntas algo, fai algo, pois nos quedamos en silencio, ¿no? A regular, vamos a decir, que cando pois pasa algo e tomamos medidas, entón aí que ven en acorde con esta idea de que a sexualidade infantil non existe, relacionada directamente con o erotismo, con a erótica clamatoria, esta mirada adulta frente ás manifestacións sexuais e cambios corporais dos nenos das nenas, dos nenes. Entón, e fala da outra, que é unha educación afectivo-sexual, vamos a decir, boa, que falamos as cousas antes de que pase. O sea, que há unha estrutura. O sea, ti tens recursos para cando se dé situación, ¿no? E tens ferramentas, tanto ti como familias, como o espacio. Tamén creo que a educación ten este efecto de ondas expansivas, ¿no? Que en un determinado momento, si há, por exemplo, un caso de un neno ou unha nena trans no cole e se fai un traballo con todo o cole, dende as bases ata o claustro, por exemplo, que non se traballa en algúns casos, é unha creación de rede e de comunidade moi potente, non? E entendo que solamente a través de redes, o sea, solamente tamén o efecto moi potente a creación de comunidades onde ti podas ter espazos seguros e ter as ferramentas ou ter apoios como, por exemplo, Foria, ¿no? Apoio xurídico, apoio emocional, porque tamén quen cuida as cuidadoras, quen cuida as persoas que cuidan, ¿no? Todo eso tamén é importante resaltar e telo en conta, ¿no? A creación de redes e a creación de espazos seguros para que tamén as persoas non sufran esta discriminación polo feito de ser quen quere ser. O quen é, neste caso. Non se che escoita, René. Perdón, estou falando co micro silenciado. No, nada. Comentar que a mí me parece especialmente digno de resaltar o comentario de Jean, non? Que temos que actuar antes, temos que traballar antes, non esperar ata que haxe unha brote de violencia ou unha incidencia para empezar a traballar a non violencia, non? Pareceme especialmente relevante un pouco para pechar esta mesa e facer unha referencia ao tema, no? do festival, no? Cinema polo paz e non violencia. Pois se queremos traballar polo paz e non violencia, non podemos esperar até que hai violencia, no? Para empezar a actuar. Eu creo que en todos estes ámbitos destas distintas asociacións que representades, pois a idea é traballar antes, no? Traballar de forma proactiva, de forma acompañar, ¿no? Apoyar e traballar un pouco distintas maneiras e con distintos recursos, distintos puntos de énfasis, pero todo parece que ten esta idea de, bueno, previr, ¿no? Cambiar mentalidades antes de, ¿no? Antes de que pase algo, alguna desgracia. Bueno, supoño que temos que ir rematando, pues nada, si alguén quere comentar algunha cosiña para finalizar e logo xa marchamos.
Sí, Laura. Bueno, era justamente hacer hincapié a eso, ¿no? A la no violencia, porque en el día a día, en los actos más mínimos, o sea, más allá de lo que representemos, ¿no? A nivel así de asociaciones, en el día a día tenemos pruebas para superar y no caer en esa retroalimentación de la violencia y de la separación, ¿no? Entre nosotros. Yo estoy esperando todavía que me den los papeles para poder ir a ver a la familia argentina hace meses. Y esto que no, que está todo en stand-by, ¿no? Y ir ahí a la policía, ¿no? Y que además que me digan que la policía de aquí no es como la policía de tu país, porque, vale, que eso me resbale, que no me toque, perfecto. Y que me miren el carnet y dicen, Argentina, y es como no responder a eso directamente, ¿no? No importa, porque si no es como alimentar mi identidad y lo que me dicen que soy, ¿no? No, yo no soy eso, no quiero ser eso, no voy a alimentar una separación de sea nacionalidad, sea sexo, sea lo que sea, o sea... Nós e os outros, sempre, non? Estas divisións que sempre sí, claro, intentamos... porque, o sea, creo que lo que estamos haciendo desde nuestro pequeño lugarcito es dar pasos hacia algo que realmente, o sea, podamos vivir todas en paz, ¿no? Y gracias que tenemos más o menos realidades tranquilas y con abundancia, ¿no? No en todas partes se da eso. Entonces es primero ser agradecido y agradecida de lo que tenemos e intentar de que al menos los que llegan a nuestro círculo puedan vivir eso, ¿no? Y no alimentar la violencia, alimentar en todo caso la abundancia y las superaciones y lo mejor que tenemos, porque sí creo en el potencial humano hacia mejores cosas y compartirlo. Sí, Y gracias a todos por esto. Y María José, parece que querías decir algo tamén. Eu quería decir que, bueno, que moitas grazas, e quería decir que cando moitas veces me preguntan por que me metín nesta, bueno, nesta aventura de ser activista, moitas veces metémonos na aventura porque surxe unha necesidade, pero para ser activista non fai falta estar nunha asociación, nin fai falta ir a unha manifestación cunha pancarta. Para ser activista basta con, pois, o mellor con non reírte de un chiste cando un compañero de traballo fai un chiste sobre un colectivo que está oprimido. Basta con non aumentar bulos sobre alguén con quen se están metendo. Podemos ser activistas na nosa vida cotidián, con pequenos actos pequeniños, podemos ser activistas, porque non debemos frivolizar cas opresións dos colectivos vulnerables, porque a veces, cando as persoas que habitamos un privilegio, creemos que esas persoas, o sea, cando habitamos un privilegio, temos dereitos, pero cando esa persona que non habita o privilegio non ten eses dereitos, entón aí hai unha gran desigualdade social. Nada máis. Sí, totalmente de acordo. Pois mira, pola miña parte, somente quería agradecer as persoas que organizaron o Cinema Beira, o Cinema Beiro, para organizar esta mesa, para darnos a oportunidade de falar entre nós e tamén incluir pois, un pouco o mundo máis amplio. Nada máis. Moitísimas grazas. Grazas a todas.